Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa. Un saúdo tamén para todos os que nos están vendo en directo a través da canle de YouTube dos Servicios Audiovisuais da Diputación. E a continuación paso a darvos conta dos principais asuntos que vimos de aprobar na Xunta de Goberno celebrada hoxe. O primeiro deles pois é a adxudicación do suministro e instalación de material do Ilumina, que, como sabedes, é o plan co que a Deputación de Lugo axuda aos 38 concellos que decidiron sumarse a esta iniciativa a forrar na súa factura eléctrica nas instalacións municipais. Este contrato de suministro e instalación de luminarias de tecnoloxía LED foi adxudicado en preto de 530.000 euros e divídese en 3 lotes, cada un por unha das zonas xeográficas da provincia, de tal xeito que o lote 1 se corresponde cos concellos de Meira, Burela, Pastoriza, Río Torto, Lourenzá, Ourol, Mondoñedo, Xermade, Ovicedo, Ribeira de Piquín, Alfoz, Trabada, O Valadouro e Vilalba, é dicir, comprende concellos da Mariña e da Chaira, basicamente. O lote 2 correspóndese cos concellos de Baralla, Begonte, Castro de Rei, Castro Verde, Cervantes, Cospeito, Friol, Guntín, Láncara, Navia de Suarna, Negueira e Rábade. E, por último, o número 3 aglutina os concellos da Pobra de Brollón, As Nogais, Carballedo, Folgoso do Caurel, Monforte de Lemos, o Incio, o Páramo, o Sabiñao, Pantón, Quiroga, Samos e Sober, máis centrado no sur da provincia. Este plan, o Plan Ilumina, está dotado con un total de 723.000 euros, dos que o 80% son de fondos europeos que a Diputación conseguiu a través do Instituto de Desenvolvemento de Aforro Enerxético, do IDAE, un organismo que, como ben saberedes, depende do Ministerio de Transición Ecolóxica. E con este plan, os 38 concellos que acabamos de nomear e que decidiron, como dixen ao comenzo, adherirse, pois van a cambiar un total de 3.200 luminarias por outras de tecnoloxía máis avanzada, de tecnoloxía LED. Isto vai a supoñer un aforro conxunto de alrededor de 62.000 euros ao ano. Isto é ata un 63% da súa facturación eléctrica, no que corresponde a esas instalacións municipais nas que se vai actuar fundamentalmente en alumeados públicos en exterior. Ademais, esta tecnoloxía pois vai a reducir tamén o consumo nun total de 450.000 kilovatios ano, que vai a minimizar tamén, sin dúbida, a pegada do carbono. O Plan Ilumina forma parte do obxectivo estratéxico desta Diputación de cooperar cos municipios para que poidan prestar mellores servicios públicos máis eficientes e que a cidadanía poida telos a un menor custe, pero tamén preservando o medio ambiente. E pasando xa a outro asunto, dicirvos que hoxe adxudicamos as obras de rehabilitación do firme dun treito de un total de 10 kilómetros en Palas de Rei, na carretera provincial, na LUP 4004, con un investimento total de 72.240 euros. Esta estrada provincial une Devesa de Rei cos núcleos de Ribeira e de Xende e os traballos que se van a realizar consisten no saneo da calzada e na súa posterior aplicación con riego asfáltico. Teñen 2 meses para facelo e tamén en materia de estradas aprobouse hoxe os plans de seguridade e saúde no traballo para cometer obras de mellora en vías provinciais nun total de 3 e en concreto se vai a rehabilitar o firme en Mondoñedo da LUP 3103, unha estrada que vai dende a parroquia de Lindín a Santa María Maior e que dá acceso a outra, LU 124, e tamén o ramal a Campo do Castro. Vais a actuar en puntos kilométricos que van do 7.385 ao 885, prácticamente un kilómetro, e o investimento neste caso no Concello de Mondoñedo ascende a 31.000 euros. Outro dos proxectos que vai a beneficiar as estradas pois é o que se vai a levar a cabo na 4102, que une as capitalidades dos concellos de Pantón e do Sabiñao, é dicir, Ferreira de Pantón e Escairón. Polo tanto, é unha vía que consideramos moi importante para os veciños e veciñas destes 2 concellos ubicados na Ribeira Sacra, e as obras que se van a facer ali consisten tamén na rehabilitación do firme dun treito de 3 kilómetros con investimento total de 120.000 euros, en este caso teñen un prazo de execución de 6 meses.
Estes traballos van a consistir primeiro na limpieza de cunetas e logo a mellora do firme con aglomerado en quente e un incremento da seguridade viaria coa sinalización horizontal e vertical que se vai a realizar ou no seu caso, sustituir por unha nova. E, por último, vais a arranxar tamén unha carretera no sur da provincia, en Chantada, a LU 1802, que é a vía que conecta o centro da localidade de Chantada co encoro de Belesar, pasando por Sabadelle, e vais a repoñer o pavimento entre os kilómetros 5 e 6, tamén un kilómetro de estrada neste tramo, con un investimento de 31.581 euros. En este caso, teñen un plazo de execución de 30 días, un mes. As obras que se fan nestas 3 estradas provinciais van a comenzar xa de inmediato e van a ter en conta que os plans de seguridade e saúde foron aprobados hoxe e hai que ter en conta que este último trámite previo e administrativo necesario para que poidan comenzar. Por lo tanto, en poucos días estarán xa en execución. Con estas actuacións continuamos cumprindo coa prioridade de mellorar a rede viaria provincial, coa intención de favorecer a calidade de vida en igualdade de oportunidades dos veciños e veciñas con independencia do lugar onde vivan. Promovemos tamén, polo tanto, o equilibrio territorial que creemos que son elementos fundamentais para fixar poboación ou, cando menos, para frear a perda dela. E, por outra banda, na Xunta de Goberno aprobamos 3 convenios de colaboración con colectivos e concellos da provincia. O primeiro deles, do que vos vou a dar conta, pois vai a chegar a Soporcel, a Asociación de Criadores de Raza de Porco Celta, 80.000 euros entre este ano e o que ven, polo tanto, en 2 anualidades, para colaborar no plan de fomento da productividade, da competitividade e da rentabilidade das granxas de porco celta. Este proxecto que presenta este colectivo, a Soporcele, que está impulsado pola Deputación, ten como principal obxectivo facilitar aos gandeiros e ás gandeiras as ferramentas necesarias para que as súas granxas alcancen a máxima rentabilidade e que a produción teña unha mellor saída comercial. Estamos falando de ferramentas como poden ser o asesoramento e a formación aos gandeiros, o control da xestión dos aspectos sanitarios da produción, tamén o control das medidas de bioseguridade e de mantemento das instalacións ou o control da trazabilidade da produción e tamén con aspectos de carácter comercial e publicitario para que teña mellor cabida no mercado. A finalidade última que se persigue é, polo tanto, a profesionalización do sector, tamén a de asentar as ganaderías existentes e atraer a xente nova a iniciar unha actividade gandeira que resulte atractiva como xeito de vida e que permita ter unha economía no rural tamén para fixar poboación. Esta colaboración importante que se fai directamente con a Soporcel responde a ese apoio que temos sempre en mente de traballar co sector primario. Sabemos que o motor e a economía da provincia, polo tanto, o que debemos facer, e así se ve a través, por exemplo, deste convenio, é traballar man a man co propio sector productivo, tamén coa universidade, que tamén impulsan moitos destes estudios para as explotacións, de cara a un sector primario forte, diversificado, innovador, moderno e que teña un valor engadido, que poida crear emprego sostible e, como dixen antes, que contribúa a fixar a poboación non rural da nosa provincia. Tamén se aprobouse un convenio co sindicato, coa UGT, por importe de 20.000 euros, e con este convenio que vamos facer da man do sindicato, pois é ofrecer asesoramento a persoas afectadas por ERTE, a persoas desempregadas, algo que neste momento consideramos moi importante para axudar na saída xusta a crise convocada pola pandemia e, ademais, tamén aprobamos, como vos dicía antes, con algún concello, neste caso foi co do Valadouro, un convenio por importe de 114.000 euros para desenvolver un proxecto de moita relevancia social para os veciños e veciñas deste concello Mariñán, porque o convenio recolle varias actuacións, como poden ser a adquisición de bombas de recirculación de auga para a piscina municipal ou a adecuación dun inmoble para utilizalo como centro de día e tamén a elaboración dun proxecto de construcción de vivendas en Ferreira do Valadouro. Este proxecto ten como finalidade a creación dunha bolsa de vivendas de protección oficial
no centro de Ferreira e moi preto dos principais servicios que se ofrecen nas cabeceiras de concello, que son o centro de saúde, o colexio, a casa de cultura, os parques, os restaurantes, os comercios, etc. E isto vai a supoñer, sen dúbida, un incentivo para a actividade económica do Valadouro e tamén para fixar poboación cunha idade máis moza neste concello. Esta é unha iniciativa municipal que impulsa a Diputación xunto co Concello e que persigue, igual que todo o que vos veño dicindo, fixar poboación no medio rural, promover que as novas xeracións poidan quedarse a vivir, neste caso en Ferreira, porque foi o Concello que nos propuxo entrar a participar deste proxecto, que se queden a vivir, como digo, neste Concello, en todo caso evitar o desplazamento das xeracións máis novas e perder poboación no rural. A previsión que hai inicialmente é a construción de 22 vivendas nun edificio que vai a ter un sótano con tamén 22 plazas de garaxe, 22 trasteiros, unha planta baixa con locais comerciais, será de 3 alturas e unha planta baixo cuberta. E os precios das vivendas, e isto é algo importante tamén, estará regulado e serán asequibles co obxectivo de facilitar ao máximo o acceso das xeracións máis novas a estas vivendas. Tamén aprobamos hoxe a licitación do Servicio de Inspección e Mantemento das instalacións de protección contra incendios nos edificios que dependen da Deputación. Isto ten un custe de 57.600 euros para 2 anos de duración e prácticamente xa para rematar dicirvos que tamén se aprobaron 6 contas xustificativas de axudas concedidas pola Diputación a través do Programa de Recuperación e Posta en Valor de Terras Abandonadas e produción de recursos agrogandeiros. En total suman 13.264 euros e póñense en produción alrededor de 30 hectáreas en diferentes concellos que son Triacastela, Castro de Rei, Cospeito, Begonte e o propio concello de Lugo. Pola miña parte, ata aquí chegan os asuntos que consideramos de máis interés con respecto á Xunta de Goberno celebrada hoxe. Quedo a vosa disposición se tedes algunha pregunta ou algunha valoración que facer. Sí? Por aclarar, non falabas antes do plan Ilumina, son 723.000 euros. O total, sí. Total, non? A partida que aprobades agora son 530.000, non? Efectivamente, agora xudícase 530.000 euros. Aí quedarían 200.000, máis ou menos. Sí, dos 723 o que aporta a Unión Europea o 80%. Desos 500? No, dos 723.000, vale. Pues moitas grazas. Moi ben. Igualmente, sí, en Antas temos bastantes casos positivos. No, ya, sí. hablé con tu alcalde. Sí, está tranquilo. Bueno, como siempre. Sí. No lo he visto... Mellor e peor, que sí? Ni mellor ni peor. Non, bueno.